rapazas nosas, do noso povo, da nosa cidadanía, da nosa comarca, pois a violasen. Entenderíamos que a xustiza actuase con toda a contundencia. Desta vez, nunhas festas que poderían ser as festas de Guadalupe, pero foron as festas de Pamplona, produciuse unha violación en grupo e agora semella como se houvese unha segunda violación, por canto a xustiza non oe e a xustiza non é xusta. E dá unha sentenza bastante favorável aos violadores. Como se entende que iso non se pode producir, que hai diferentes raseiros para medir a xustiza, se afecta aos homes ou se afecta as mulleres, se afecta aos ricos ou se afecta aos pobres, decidiuse facer esta chamada á cidadanía para se xuntar e amosar a repulsa por ese fallo judicial, que nunca máis, o seu sentido, é totalmente un fallo judicial. Para mostrar ese desacordo, esa solidaridade coa vítima e ese desexo de que haxa contundencia con todas as violacións contra o machismo e que estas situacións non se produzan e cando se produzan, lamentablemente, sexan xulgadas co maior das contundencias e polo que se convocan estas concentracións. A cidadanía de Rianxo, evidentemente, respalda iso, estamos un grupo grande, iso que se convocou con apenas horas en todo o país e aquí estamos para amosar esa repulsa. Imos facer un minuto de silencio e detrás diso, pois, xa, digamos, remataría a concentración. Vale? Entón, imos pasar ao minuto de silencio en solidaridade coa vítima e demandándolle a xustiza que sexa xusta e que non se deixe levar por un machismo que parece que ainda non saiu das cámaras de xustiza e das audiencias de xustiza deste país. Muchas gracias. Bueno.